Ola, boa tarde e benvidos a todos a este espacio de entrevistas. O vindeiro día 16 de xaneiro acontecerá en Madrid a gala anual do atletismo español. En ela contaremos con dous galegos. Por unha banda, Lidia Parada, mellor xabalinista femenina sub-23, e pola outra, Guillermo Sandino como mellor xuiz Nobel do ano. E precisamente con Guillermo Sandino con quen estamos hoxe aquí. Guillermo, antes de nada, moitas grazas por compartir con nos este espazo e parabéns polo teu galardón. Contanos un pouco, como te enteraches do teu galardón? Pois chamoume por teléfono o presidente do Comité Nacional de Jueces fai uns días para comunicarme que tras a reunión que tiñan os membros da xunta directiva de dito comité, pois teríame a ben concederme o dicho evento. Como saberás, eres continuador de galardóns tamén por parte de importantes xuíces da nosa comunidade, entre eles Dolores Rojas, Jorge Blanco ou Ángel López Montesinos. Contanos que supón para ti a nivel persoal este galardón. Deume este galardón, para min é un aliciente para continuar a carreira como a xuiz. Fíxome moita ilusión a chamada do presidente cando me comunicou. Agradezco a todos os membros do Comité Nacional a profesión. Este galardón pon de manifesto a trayectoria de todos aqueles xuíces menores de 35 anos. Guillermo, cos casi 10 anos como xuiz, contanos cales foron aqueles aspectos máis salientables durante todo este tempo. Pois, principalmente a nivel persoal, coñecer a xente do atletismo, tanto a outros atletas como a xuíces, nas pistas, xa que os xuíces de atletismo estamos moi integrados nas pistas e coñecemos moita xente. Así como poder disfrutar en directo de grandes marcas no atletismo galego, as actuacións dos atletas nos campeonatos galegos. Ademais de todo isto, Guillermo, eres membro de varios paneis, eres secretario, ademais do Comité Galego de Xuíces, e tes outras máis funcións. Contanos un poquinho que consiste o teu traballo como xuíz en todas estas parcelas. Pois como secretario do Comité Galego de Xuíces axudo tanto o presidente legal como o vicepresidente Ángel López Montesinos nas diversas tareas que temos que realizar no Comité Galego, como poden ser designacións de xuíces árbitros nos diferentes campeonatos galegos e coordinación de desplazamentos dos diferentes xuíces a cubrir as diferentes probas que hai pola xeografía galega ao longo de todos os fines de semana. Como membro do panel de homologador de instalacións, a miña tarefa é validar as diferentes pistas atléticas galegas que están construídas ou remodeladas conforme ao reglamento internacional por encargo da Federación Española de Atletismo. Como membro do panel de marcha, podo ser designado a actuar nas diferentes probas de marcha que se celebren no calendario nacional. Tamén son coordinador do panel de medición indirecta de Galicia, que a medición indirecta é unha forma de medir os lanzamentos con aparatos electrónicos, e como coordinador de este panel encárgome de formar os diferentes xuíces e designalos para que actúen con este aparello nas diferentes competicións de Galicia. Estamos te escoitando a falar, polo que estás dicindo, cada vez se incorporan máis elementos técnicos aos xuíces para favorecer o seu traballo. Contanos, desde o teu punto de vista, como influiu durante este tempo, este corto espacio de tempo, a aportación das novas tecnoloxías ao atletismo? Pois, últimamente estánse incorporando novos elementos, como o que dixen antes de medición directa. Tamén incorporouse xa analizanos a fotofilms. Van surdindo novos elementos que eu creo que axudan e complementan a labor dos xuíces. Guillermo, sabemos a túa afección polo atletismo que te leva a viaxar, entre outros lugares, aos eventos máis importantes que están a acontecer a nivel mundial, entre eles, por exemplo, de Pequín, de Londres. Contanos de todas estas probas, cales son aquelas que che causaron unha maior impresión, ben polo registro feito ou ben por calquer outro acontecemento que che merecera destacar aquí? Pois, primeiramente, no Mundial houve moi boas marcas, presenciamos varios récords do mundo, como pode ser o de astromismo, de Candeta. Tamén nos Xogos Olímpicos poden presenciar un récord olímpico de Usain Bolt. Pero tamén en Galicia tivemos este ano un récord do mundo de marcha nos cantones da Coruña,
foi moi espectacular estar ali como a xuiz e vivir ese récord. E tamén fan moita ilusión moitas veces as marcas que fan os novos atletas en competicións galegas, como poden ser os récords de velocidade de Mauro Triana ou Denis Galán, as marcas da xa mencionada Lidia Parada ou os 8 metros de Gianmario Cutu en Pontevedra fai uns anos. Tamén foron marcas moi destacadas. Supoño que considerarás un aspecto fundamental e prioritario o tema da formación continua. Sí, é moi importante que os xuíces porque o reglamento cambia cada ano ou cada 2 anos. Os xuíces temos que formarnos e renovarnos cada certo tempo. E aquí en Galicia pois temos unha iniciativa pioneira en España que é o Congreso Galego de Xuíces, apoiado pola Federación de Atletismo, a Federación Galega. Cada 2 anos facemos un congreso onde nos reunimos todos os xuíces galegos. Hai diversas ponencias que explican os cambios no reglamento ou inciden en diferentes facetas que temos que recordar mellor. É unha boa iniciativa para axudar a esta formación que comentas. Levas preto de 10 anos como xuiz na práctica activa do atletismo. Supoño que terás unhas metas. Contanos cales son esas metas. Pois o meu sono como xuiz é participar nos Xogos Olímpicos, sea en España ou fora de España. Para ello teño que seguir formándome, ascender a categorías máis altas de xuiz e tamén ascender nos diferentes panéis para poder chegar a algún panel internacional que sexa posible que se me designen a participar nesa proba nos Xogos Olímpicos ou no Mundial de Atletismo, por exemplo. Como homologador de instalacións que és, contanos, cal é a opinión que tes acerca das infraestructuras atléticas en Galicia a nivel xeral? Pois agora en Galicia temos varias pistas en todo, a lo largo de toda a xeografía. Estamos procedendo a revisar as mesmas, xa que cada certo tempo hai que proceder a unha revisión porque algunhas pistas teñen necesidade de renovar o firme ou a pintura. A máxima necesidade que hai agora mesmo en Galicia é dunha pista cuberta, xa que a pista que temos en Coruña é o seu radio de 160 metros. Para poder albergar competicións de máis nivel necesitamos unha pista de 200 metros. A última nova que temos é que a Xunta de Galicia presupuestou unha cantidade para construir unha nova pista cuberta que indica que será na cidade de Ourense. Se fai realidade será unha gran noticia para o atletismo galego, xa que podemos contar con unha pista de 200 metros e poder albergar competicións de máximo nivel. Como animarías a moitas das persoas que nos están vendo a través do noso programa para que se animen e poidan ser xuíces? Eu animaría a todos os aficionados do atletismo que quieran participar de forma máis activa nas diferentes probas que hai en Galicia, a que se acerquen á súa delegación da federación na súa cidade máis cercana a preguntar, porque é unha forma de conocer xente, de vivir o atletismo de unha maneira diferente e tamén, por que non, de coñecer Galicia, viaxando ás diferentes cidades e vilas de Galicia. Ben, esa para rematar, Guillermo, algo que queras decir a todos os ointes que nos están escoitando? Pois quería agradecer en xeral a todos os meus compañeros xuíces de Galicia, que é o que fan, gracias ao ambiente que temos nas probas, é o que fan que queiras animarte a seguir e a progresar na tarefa, sobre todo os xuíces da Delegación da Coruña, que foron os que me ensinaron pois o que sei, a actuar como xuíz, e sobre todo a miña familia, que sempre está ao meu lado de todo o que fago na apoio. Moi ben, amigos, e hasta aquí a entrevista de hoxe. Moitas gracias, Guillermo, pola tua presencia nos nosos micros. Parabéns por esa distinción que lembramos a todos e se volverase o vindeiro día 16 de xaneiro en Madrid. A todos, moitas gracias. Guillermo, noraboa. Gracias.